O primeiro, incrementar o peso político de Galiza no Estado. E o segundo, e non menos importante, evitar calquera involución política no Estado. En definitiva, evitar o retorno ao pasado e, ao mesmo tempo, dar un impulso a políticas máis avanzadas en materia social, fiscal, laboral, económica e de dereitos e liberdades públicas. Só o nacionalismo galego é garantía do cumprimento destes dous obxectivos. En definitiva, máis Galiza e máis democracia, unha democracia máis social, máis laica e con máis dereitos e liberdades. Desde o noso punto de vista, non poden ser garantía do incremento do peso político de Galiza partidos cuxos diputados en Madrid están incapacitados para asegurar ese peso político que Galiza necesita por ser escravos da obediencia debida ás súas direccións en Madrid e por ser escravos de estrategias perversas de gobernos amigos ou enemigos que os incapacitan para negociar a hora de defender os intereses de Galiza. O peso político de Galiza non pode vir por un candidato e unha formación política cuxos principios están nas antípodas dos do bloque nacionalista galego. Un candidato á presidencia do goberno central que apela á súa condición de galego para reclamar a confianza dos nosos cidadáns, mentras na práctica, todos os días, fai exhibición da súa fobia a todo o galego, a nosa lingua e a nosa cultura, proclamando a falsedade de que en Galiza os dereitos dos castelán falantes están en perigo, non son respeitados, ou arremetendo contra propostas sensatas como as que defenden que se promova o ensino, o coñecemento do galego, do euskera, do catalán noutras comunidades. Hoxe é máis evidente que nunca que moitos antigos votantes galegos do Partido Popular sinten vergoña destes comportamentos políticos, sinten vergoña destas exhibicións de galegofobia, tanto do señor Rajoy como do silencio cómplice no que está instalado o señor Núñez Feixóo. Pontos programáticos que teñen como eixos unha aposta clara e decidida polo autogoberno de Galiza e, por tanto, a garantía de que as políticas de Estado non sexan un freo ao desenvolvemento do noso autogoberno, a defensa duns investimentos para Galiza que permitan que o Estado salve a débeda histórica contraída co noso país, en particular en materia de infraestructuras, mudar as políticas económicas, fiscais e laborais para poñelas ao servizo das maiorías sociais, en relación coa anterior, apostar pola economía productiva como motor da economía e non a economía especulativa e, por tanto, a garantía de que Galiza poida diseñar políticas propias neste eido tanto en sectores productivos tradicionais no noso país como en sectores emerxentes e, por último, a profundización na democracia e o compromiso coa paz no mundo. Como decía, estas son as bases sobre as que gravitarán as conversas que o Bloque Nacionalista Galego estableza na mesa de negociacións. A sociedade galega estamos convencidos de que sabe que Galiza só contará na negociación postelectoral se o BNG está nesa mesa e sabe que con canta máis forza teño o BNG, máis forza terá Galiza na vindeira legislatura.